14 de xullo é festa nacional en Francia, último día da toma da Bastilla con Emmanuel Macron presidindo os actos institucionais. O apoio a Ucraína plasmado na presenza na tribuna do presidente daquel país, Volodymyr Zelensky, e na participación no desfile duns 500 integrantes da coalición de voluntarios que se alistou para repeler a invasión rusa, é o eixe central das celebracións deste ano. Na exhibición aérea tomaron parte copilotos ucraínos que se están a adestrar en territorio francés. Os dous países acaban de asinar unha extensión do seu acordo de fabricación conxunta de munición pesada e sistemas de defensa. No seu derradeiro discurso ante as Forzas Armadas, Emmanuel Macron insistiu tamén no espertar estratéxico europeo no contexto bélico actual e asegurou que a credibilidade do vello continente dependerá da súa preparación para facer fronte a futuras ameazas. O desfile deste 14 de xullo é o máis numeroso celebrado en Francia. 6.600 militares, 300 vehículos terrestres, un 100 de aeronaves e 30 helicópteros. Un dispositivo policial de 70.000 efectivos vela pola seguridade dunha celebración que se estenderá ata a noite, cando o combinado nacional se enfronte a España na primeira semifinal do Mundial de Fútbol.